Gracias polo voso entusiasmo, polo voso traballo e polo voso apoio. Gracias, queridos amigos, porque, por fin, conseguimos algo que parecía imposible. Conseguimos algo donde non confiaba case ninguén. Conseguimos estar durante 4 anos. Despois de gañar limpiamente as eleccións do ano 2005, conseguimos estar coa cabeza moi alta na oposición. Conseguimos facer unha oposición responsable. Conseguimos presentar propostas. Conseguimos ilusionar a xente, manter o partido unido. Conseguimos renovar o partido. Conseguimos respetar a xente o que lle debemos todo que nos trouxeron hasta aquí. Conseguimos tantas cousas con tan poucos medios que vos podo asegurar, agora vamos a conseguir non solamente seguir, non solamente gobernar, senón que vamos a seguir gañando eleccións tras eleccións, as eleccións autonómicas, as eleccións europeas e as eleccións xerais e as eleccións municipais. Ánimo aí, e adiante, amigos. Nós temos que estar representados nos foros europeos e nós temos, queridos amigos, que conseguir que o cambio que iniciamos o 1 de marzo non se pare o 7 de xuño. Que ese cambio de prosperidade e de progreso, ese cambio de decirlle a verdade a xente, ese cambio de non andar contando os contos da leiteira, ese cambio ten que proseguir máis alá. E por eso, amigos, eu vos pido ir a votar. Ir a votar e dicirle a xente que nos xogamos moito en xuño, que nos xogamos dúas posibilidades, gañar ou perder. Sabemos que Alemania, que Italia, que o Reino Unido, sabemos que Francia vai a gañar o Partido Popular. E necesitamos que en España ganen os países máis prósperos de Europa. E se gaña o Partido Socialista, seguiremos como perdedores en Europa. E se gaña o partido da prosperidade e do progreso, o partido que vai a gañar as eleccións nos principales países de Europa, temos a posibilidade de celebrar cos países que están saíndo da crisis as eleccións europeas de xuño. E eu vos digo, vamos a celebrar a victoria electoral do Partido Popular nos grandes países de Europa e, por fin, do Partido Popular en España, para decirlle ao Partido Socialista que empezou a conta atrás. Temos que decir alto e forte que de cada 10 euros, un non existe. Que de cada 100 euros do presuposto da Xunta de Galicia do bipartito, 10 non existen. Que temos o maior burato económico que se recorda nas contas da comunidade autónoma. Que 200.000 millóns de pesetas non están. E mentras non aparezan os 200.000 millóns de pesetas, hai 200.000 razóns para non votar nunca máis nin o PSOE nin o Bloque. Nin o PSOE nin o Bloque. Nunca máis. Nunca máis. Amigos, eu lle agradezo moito a sensatez do expresidente Touriño. Pero quero un pouco de respeto polo noso povo. O PP foi a única forza que dixo sempre o mesmo. Nos quedamos solo denunciando que a data do tren de alta velocidade do AVE era un engano. Fomos a única forza política e nos quedamos solos, retirando a confianza na ministra mentireira andaluza, señora Madalena Álvarez. Fomos solos e nos quedamos solos retirando a confianza. E fomos nós, a única forza política, e nos quedamos solos, pedindo claridade e seguimento e control nas obras do AVE. E agora resulta que todos se apuntan a decir que mal, por que nos engañaron, por que plantexaron unha medida, unha mentira colectiva, e durante 5 anos consecutiva. E agora resulta que ahora os do Bloque dicen que non están de acordo co que fan os do PSOE. Oiga, pero se ustedes estuveron gobernando co PSOE e ustedes están votando en Madrid a todas as propostas do PSOE, como que non están de acordo
si están facendo exactamente o mesmo en Santiago e en Madrid. En Madrid e en Santiago. E por eso, amigo, agora que os Vázquez son os que dominan a política da oposición bipartita, o Guillerme Vázquez e o Pachi Vázquez, pois a ver se se poñen de acordo os Vázquez e nos dicen a verdad os galegos, porque temos dereito a decir a verdad. E non, se queremos falar de tripletes, e eu felicito a todos os que sexan do Barça e a todos os que lle gusta o fútbol, eu vos propoño tamén facer noso triplete. Primeiro, gañando como gañamos as eleccións galegas. Segundo, sendo decisivos como somos decisivos nas eleccións do País Vasco. E terceiro, gañando limpiamente as eleccións europeas o 7 de xuño. Eso é como se fai as propostas e os triunfos electorais.